Así se inunda cada vez que chove na parroquia de Lourizán, en Pontevedra. Segundo os veciños, débese a falta de mantemento das canalizacións do río que atravesan a zona. Din que é un risco sanitario que non están dispostos a seguir padecendo. Decembro hasta máis ou menos carnavales foron como unha 11 inundacións. Esta semana choveu un pouco, todo de repente, e volveuse a inundar. Mézclanse augas pluviais con augas fecales. O cheiro e despois o lodo que queda aquí. E o tempo que tardan despois en limpar. Ola, boa tarde. En Xunqueira de Espadanedo, na provincia de Ourense, un home permaneceu ata 24 horas atrapado no seu coche despois de caer por un barranco, Alejandro. Si, foi un veciño que pasaba por esta zona o que escoitou os berros da víctima e puido mobilizar os servizos de emerxencia. Como ti ben indicabas, a víctima dun 70 anos estivo alrededor de 24 horas atrapada no fondo dun noiro despois de sufrir unha saída de vía. En Redondela, o Adif tivo que tirar unha bella ponte para que puidese pasar por baixo a catenaria do tren. Prometeran reconstruíla en condicións similares con 2 carrís de paso, pero non foi así. Na nova ponte apenas pasa un veciño, ten pendente e unha curva que aumenta a súa perigosidade. A indignación veciñal é evidente. Non é que só non cumpran o que prometeron, que era poñer dous carriles de acceso para que podan pasar un coche con outro. Pois aquí apenas pode pasar un coche, un camión, sino que os servizos de ambulancia, en a serie de que hai un incendio nunha casa, como pasan por aquí. E malia chuvia, hoxe en Ourense festexaron os maios. Diferentes asociacións, colexios e mesmo grupos de amigos sacaron á rúa as creacións feitas con musgo, flores e xestas para celebraren a primavera. Despois de semanas de traballo, este é o resultado, amenizado, por suposto, polas típicas coplas cheas de retranca nesta festa de interese turístico de Galicia. Porque nos gusta, que é unha tradición que non se perda, e que os rapaces veñan, que aprendan a facer as figuras con musgo. Ya traemos un mallo tradicional, que este que temos aquí, feito con musgo, carrabouxos e flores todas autóctonas e coroas. E as coroas levan carqueixas e xestas. Os veciños do barrio do Pino en Ourense denuncia que levan case 3 meses en bus ao centro da cidade. Quéixanse que dende mediados do mes de febreiro as liñas de Santa Cruz Cumial e Eiras Vedras, Seixalbo, omiten a parada de Torres do Pino. A causa deste cambio é o corte dun carril no túnel da Estrada Nacional debido ao risco de derrubamento dun muro. A Asociación de Veciños Santa Ana reclama solucións e a volta inmediata de algún xeito deste servizo. Pois a ver, aquí hai moita xente, ti toda esa xente que ves aí aos pés do monte, ven a coller o bus aquí, vale? Entón, teñen outro enlace para o coller o bus, pero no fondo, na que ven para o lado de Vigo, vale? Pero é que hai xente con pouca mobilidade, hai persoas invidentes, hai xente con muletas, hai xente operada, que non podo permitir iso. Caos circulatorio en Lugo, especialmente nas horas puntas polo inicio das obras de urbanización da contorna da estación intermodal. Aínda recoñecendo que se trata dunha remodelación necesaria e moi esperada polos veciños, non por iso deixa de causar molestias, especialmente aos condutores. O inicio das obras de remodelación da praza fronte á nova estación intermodal coincide coas que se acometen moi preto na rotonda de Paradai e, por se fose pouco, cos traballos de canalizacións nunha das rúas que conecta con esta zona. Así as cousas é que a moitos colleu desprevidos o comezo das obras, os atascos están á orde do día. Moitas colas, há moito parón. Onte ao salir non sabía se tiña que coller hacia lá ou hacia acá. Muchísimo máis tráfico e claro, hai que las obras es lo que son. Un atasco brutal, ayer no se podía andar. Mucho jaleo, la gente se altera rápidamente por tener que estar parados 2 minutos y hay que entender que el tráfico en dirección Fontiñas siempre fue muy complicado, encima hay 2 semáforos a continuación, entonces no se puede pasar unos por encima de otros, hay que parar. As horas de salir de traballar, entrar de traballar, pues hai moito jaleo de coches, moita xente pitando, porque claro, todo o mundo hoxe anda con prisas. Toca pois tentar coller rutas alternativas, aínda que ás veces non se poderá evitar. No se recomienda venir por aquí, pero es que no hay muchas. Ahora, con la rúa alta cortada por la intermodal, no se da andado.
É unha das entradas principales, nada máis sales da autovía, unha das entradas principales de Lugo, casi. Amontónase moita xente por esta zona, entonces pues é bastante caótico. Porque é unha comunicación de los que vienen de fuera de Lugo. Así as cousas, só queda ter paciencia. Con moito ruido, pero espero que acabe pronto. É unha mellora para todos, entonces creo que está ben este cambio para Lugo. É algo caótico, a verdade, pero bueno, como digo, será o principio solo, despois se estabilizará todo, penso. Ou utilizar menos o coche, máis andar, bicicleta. Bueno, pues las obras hay que sufrirlas. Hay que aguantar, a ver si acaban pronto. E sobre todo pensar que moi pronto o barrio lucirá unha faciana renovada. No, está bien que hagan las obras y cuanto antes acaben, mejor. Despois a melloría vai ser notable. Despois de 26 anos que estamos esperando por lei intermodal. Agora sí, por fin. Imos agora a Pontevedra. Na parroquia de Lourizán padecen anegamentos cada vez que chove. Os residentes culpan o mal estado das canalizacións e tamén a falta de limpeza e traballos do mantemento. Lamentan que todas as administracións implicadas eludan as responsabilidades. Residentes nesta rúa da parroquia pontevedresa de Lourizán viven pendentes de se choverá ou non. Este ano levan unha dúcia de inundacións, a última o martes pasado. Desbordáronse os sumidoiros e iso que a intensidade da precipitación diz que foi de 8 litros nunha hora. De decembro hasta máis ou menos carnavales foron como unha 11 inundacións. Esta semana choveu un pouco, todo de repente, e volveuse a inundar. Mézclanse augas pluviais con augas fecales. O cheiro, despois o lodo que queda aquí, e o tempo que tardan despois en limpar. Temen as consecuencias sanitarias á parte das complicacións que teñen para salir das súas casas e mesmo cos coches cada vez que hai asolagamentos. As familias que viven desde sempre aquí afirman que nunca pasara tal cousa ata hai uns 7 anos. Atribúen estes problemas a actuacións incorrectas por parte das administracións. Fixeronse actuacións ríos arriba, entonces foron derivando as augas a estes puntos concretos aquí que conflúen na Rúa do Santo. Son canalizacións moi vellas, sin pendente, con cálculos hídricos inexistentes. Entonces, ese aumento de volumen de auga fai que cada vez haxa maior atoramento nas canalizacións e o que digo, con calquera pluviometría normal en Galicia, pois estamos sufrindo inundacións. Uns bótase as pelota uns a outros, uns dicen, no, es que ten que ser Adif. Adif ten que ser o Concello, Augas de Galicia. Aquí hai tres administracións e ningunha fai nada. Non se poñen de acordo e nós, os prexudicados, somos nós os primeiros, os veciños. Algúns teñen presentadas reclamacións patrimoniais no xulgado do contencioso administrativo de Pontevedra para que lles compensen polos danos que están sufrindo. Non moi lonxe dali, na parroquia Redondela de Cedeira, na Portela, queixanse pola reforma da ponte sobre as vías do tren próxima á vella estación. Din que parece unha pista de karts ou unha montaña rusa e que lles prometeran que ia ter 2 carrís e 2 sentidos de circulación e só quedou con un. A ponte chama a atención a simple vista, as súas curvas, o seu trazado sinuoso e os robustos muros que separan a calzada das beirarrúas. No proxecto que se presentou no Concello e nos paneis explicativos, os representantes de Adif prometeran que o novo vial ia ter 2 sentidos de circulación e agora apenas cabe un coche. Antes tiñamos unha ponte de 6 metros de ancho, nos prometeron unha ponte de 8 metros con 2 carrís de circulación e mandaron unha infografía donde está exposta no Concello, a infografía donde figuran 2 carrís de circulación. Resulta que nos atopamos con que non estábamos contentos porque mirábamos que a ponte tiña 8 metros de ancho, pero logo nos montan estas barreiras de 1 metro cada unha a cada lado, donde ao final nos queda restringido o carril de circulación a 4 metros. Non vimos a obra como iba indo hasta que puxeron estos muros ao lado, que achican completamente a vía. Entonces, isto non é que solo non cumpran o que prometeron, que era poñer dous carriles de acceso para que podan pasar un coche con outro. Pois aquí apenas pode pasar un coche, un camión, sino que os servizos de ambulancia, en a serie de que hai un incendio nunha casa, como pasan por aquí. E aquí o que fixeron é unha S.
Ali arriba podese ver que iso ven unha lixeira pendiente por aí abaixo. Se ves un pouco despistado, por exemplo, de noite, podes pegar perfectamente contra a esquina dali da curva, non? Adif precisaba elevar a ponte para que coubesen todas as catenarias por debaixo, pero a ponte non se axusta ao proxecto prometido. Sentido ter unha ponte con dúas beirarrúas cando o resto da carretera non ten beirarrúas. Que continuidade lle damos a estas beirarrúas? Terminamos ali, ao final das beirarrúas, e tropezamos con 2 muros. Que sentido ten isto? Na zona xa houbo un accidente grave hai escasos días. O que máis enerva a estes veciños é que a ponte está agora moito peor do que estaba. Pensar que unha ponte que levaba aquí uns 60 anos estaba mellor do que temos actualmente, pois dá un poquinho de vergoña. Xa teñen máis de 1.200 sinaturas e contan co apoio da alcaldesa e van a pedir o resto dos partidos políticos. En plena milla de Ouro Viguesa, un edificio está en proceso de derruba dende 2020 na rúa Carral, a escasos metros do Sereno, da Porta do Sol e tamén do Peirao de Cruceiros. A estrutura produce filtracións e o seu abandono provoca tamén a proliferación de gatos e a caída de cascallos. Case no quilómetro cero de Vigo está este edificio no 3 da rúa Carral, os seus rótulos parecen de broma, mentres os inmobles do Cuarteirón están a sufrir as consecuencias: humidades, filtracións, caída de cascallos ou cornixas e presenza de gatos. Bueno, tuvieron problemas porque ahí atrás también hubo temporales y dejaron mal las cosas, que se volaron y que cayeron contra las paredes de aquí y rompieron algún tejadillo y demás. Totalmente lamentable porque, bueno, además es un foco de infección, bueno, pues ahí se acumula porquería, a pesar de que ahora lo han limpiado, pero bueno, pues es el aspecto es totalmente ruinoso y lamentable, ¿no? Y para nosotros que hemos iniciado un emprendimiento justo aquí al lado, pues nos perjudica mucho y no comprendemos cómo en una calle como esta, tan transitada, que es un poco el escaparate de los cruceristas que llegan a Vigo, pues lo primero que ven pues es una ruina, ¿no? A rúa é moi transitada por todos os turistas, tanto en Nadal como na época de cruceiros ou campañas comerciais, porque está moi preto da Rúa do Príncipe tamén. Sí, la verdad que es una pena que aquí en el centro se estén los edificios así. Efectivamente, pues hubo un vaciado de ese escombro, utilizaron esa rampa para desescombrar con un volquete, y nosotros hablamos con los obreros que estaban haciendo el desescombro y bueno, al parecer la intención es la de rehabilitación, pero nosotros llevamos poco tiempo aquí, por lo que he hablado con el propietario del negocio abajo, dice que eso lleva así años. Na zona hai varios proxectos urbanísticos cobizosos no vello edificio do Louvre para facer apartamentos de luxo, pero tamén hai zonas paralizadas como o vello aparcadoiro da Porta do Sol ou o decadente Hotel Princesa. Postos en contacto coa empresa de demolición, apuntaron que a derruba non está en absoluto paralizada. Volvemos á provincia de Lugo. Unha casa derrubouse por completo ao pé da porta medieval de Alcazaba en Monforte. A veciñanza xa advertira de que o inmoble levaba anos en estado precario e reclama que se actúe canto antes na zona para preservar o patrimonio cultural das ladeiras do Monte de San Vicente. Unha vivenda en ruínas de Monforte que xa levaba anos medio caída acabou de derrubarse por completo. O inmoble linda coa porta medieval de Alcazaba, que é das poucas que aínda se conservan do núcleo orixinal da vila. Queda fastidiado porque queda o muro aí caindo outra vez. Calquera momento volve ir abaixo. Y le fuera que quieren hacer la parte abajo, de la marinera. Porque pasa muchísima gente y vienen muchos autocares de turistas. Se queda hacia la parte abajo, igual non quedaría ningún vivo. É algo que doe moito porque si Monforte é a capitalidade da Ribeira Sacra, e a que Ribeira Sacra é a única candidata por parte de España a Patrimonio da Humanidade da UNESCO, e que chegues a esa capitalidade no corazón desa capitalidade vexas eso, pois desde logo pode haber logo moito protocolo, moito politiqueo, moito posta en acción en película, pero a realidade é a que é. E o que ven de fora sorpréndese, e os que estamos aquí lamentámonos de algo que era previsible.
A Porta da Alcazaba non é o único ben cultural en perigo nas ladeiras do Monte de San Vicente. Nas proximidades tamén se encontran en mal estado unha torre do século XV ou un muro que leva meses de ruído, ademais dun tramo da muralla medieval. Eso xa debían de telo máis que estudiado, que estes son lugares que debían de estar protegidos por patrimonio e ver ademais o peligro que pasa cando pasa por aquí xente, sobre todo turistas. Pero que hai que aunar esforzos independentemente do color político de cada partido que estén nas administracións, porque as grandes empresas, as máis dificultosas, teñen que aunarse entre moitas administracións porque realmente é un proxecto difícil, as condicións e as realidades que ten recuperar o complexo fortificado en moitos sitios, en moitos lugares, en moitas partes, é difícil, pero aí está o mérito de quen arranxa os problemas difíciles. Os fáciles podémoslo facer todos, non? E mentres non se acaban de tomar medidas efectivas para a súa preservación, o Monforte medieval continúa deteriorándose a un ritmo cada vez máis acelerado. Seguimos con máis asuntos neste Galicia Noticias de domingo. Un home que desaparecera o pasado venres foi rescatado en Xunqueira de Espadanedo na provincia de Ourense despois de sufrir un accidente de tráfico. Botou ata 24 horas atrapado no seu coche despois de caer por un barranco. Como quedaron con el, Alejandro? Contanos a historia. Pois Alberto, foi un veciño que pasaba por esta zona que escoitou os berros da víctima e conseguiu mobilizar os servizos de emerxencia despois de que ese home levase case 24 horas no fondo deste noiro que poden ver agora mesmo en directo. Segundo as primeiras informacións, este home saiu da súa vivenda o venres contra as 3:30 da tarde, pero non volveu ao seu fogar, polo que os seus familiares denunciaron a súa desaparición. O que lle ocorreu foi que sufriu unha saída de vía co seu vehículo e acabou no fondo deste desnivel de aproximadamente uns 8-10 metros, quedou atrapado e sen a posibilidade de pedir auxilio. Como ben decimos, foi case un día despois cando ese veciño que pasaba por esta zona escoitou eses berros e logrou mobilizar os servizos de emerxencia. Ata aquí desplazáronse un amplo operativo conformado por medios como, por exemplo, os bombeiros de Maceda e tamén un helicóptero medicalizado para trasladar a víctima ata o hospital onde se está a recuperar das súas feridas. Malia a aparatosidade deste incidente, pois podemos falar dun bo final e non hai que lamentar danos persoais maiores. Pois estaba tirado no chan, na terra, moi mollado, estaba inmóvil, non se podía mover e, bueno, pois simplemente deu uns berros, por casualidade había unha persoa, un veciño da zona que estaba paseando por ali e escoitouno e, bueno, pois foi cando deu a alerta, non, aos medios de emerxencia, ao 112. No programa doxe imos presentarlles a Lucita, a palilleira que fai famoso o encaixe no mundo enteiro. Vai ser dentro duns minutos, aquí no Galicia Noticias. Ben, domingo gris e de temperaturas baixas en prácticamente todo o país e imos ver como están os ceos a través das cámaras da web G24.gal. E comezamos en Baiona con ceos moi cubertos e chuvias ocasionais, 15 graus nestes momentos. A situación na Costa da Morte é lixeiramente distinta, son imaxes da praia de Lourido, en Muxía, onde gozan de claros e algunha raiola de sol. Con todo, a máxima doxe nesa comarca é de 16 graus. Chove en Santiago de Compostela, ben o sabemos, grazas a eses chans mollados e toda esa xente que está teicando agora mesmo a Praza das Praterías para accederen á Catedral. 15 graus agora mesmo na capital. Na provincia de Lugo, en xeral, as temperaturas son uns 2 graus máis baixas hoxe que no resto do país e bo exemplo é esa parada do Camiño Francés. Hai 11 graus agora mesmo en Portomarín. E finalizamos na montaña de Ourense. Amosámoslle esta ladeira esquiable da Cabeza de Manzaneda xa sen neve. É unha imaxe deste lugar que non estamos moi afeitos a ver, así sen a neve, e hoxe a máxima ali será de tan só 9 graus. Hoxe é día de celebración en Ourense que acolle unha das súas festas máis representativas, a dos Maios, Laura.
Sí, declarada Festa de Interese Turístico de Galicia, a 2 maios é unha desas celebracións que cada ano enchen as rúas de Ourense. En algúns casos, despois de semanas de traballo, o público pode contemplar de preto as elaboracións que hoxe cobran vida cubertas de musgo, flores, carrabouxos e xestas. Iso si, os maios hai nos tradicionais, artísticos e creativos, elaborados por asociacións, colexios ou amigos, os mesmos que ademais durante toda a xornada cantan e venden as coplas cheas de retranca, que eles mesmos escriben. O caso din é participar dunha festa que fundamentalmente celebra a chegada da primavera. Maio chamase Tecendo no Rural. Vale, foi feito por todas as nosas socias, está feito a man, cada socia fixo un cuadrado e despois unímolos todos e fixemos este maio. Pois desde primeira hora a reacción da xente espectacular, o sea, todo, cando empezas a ver que todo o mundo se saca fotos e aquí ao rededor e che dá noraboa, é boa señal. É boa señal. A verdad que a nosa primeira experiencia é moi bonita, a verdad que é moi chulo, moi chulo, moi chulo. Estou moi contento, de verdad. E mentres a parroquia de San Fins de Sales no concello de Vedra exalta hoxe a orella na súa coñecida festa. Xoel, orella de porco, pero tamén hai a orella doce. Sí, Alberto, opcións prácticamente para todos os gustos no marco desta festa da exaltación deste produto. Precisamente o produto estrela son eses alrededor de 300 kilos de orella de porco que se van a preparar durante esta xornada nesta edición que é xa a número 36. Imos conversar agora en directo con José Costa, el leva alrededor de 30 anos preparando estas orellas doces. José, moi boa tarde. Boa tarde. Contenos, vostede leva 30 anos non preparando orellas doces. Vamos a ver, eu levo 30 anos porque esta festa en un principio era orella de porco, pero como era a parte de que era orella, pois empezou a miña muller, a máis un veciño, a facer a orella dulce. Entonces, eu corrín o relevo despois de 6 anos, pero ahora mismo levo 30 anos. Teño todo o material para eu facer a orella e para o víspera preparar a masa, porque a masa da orella debe de repousar. Simplemente non ten importancia ninguna. Facer a masa con bons produtos, facela ben feita e deixala repousar 10 ou 12 horas. Ese é o segredo, non? Para que saia unha boa orella. Claro, sale unha boa orella. En un principio empezamos preparando 50 kilos. Ahora mismo preparamos 50 ou 100 kilos de fariña. Que nesas 100 kilos salen aproximadamente, ou ven unha ou dúas arriba e abaixo, poden ser 60 orellas, que nos 100 kilos son 6.000 orellas. Ahora mismo levamos 3.000 feitas. Pois hai orella, polo tanto, para os asistentes, non? Que veñan durante... Sí, aquí hai orella para todo, hasta as 10 da noite vai haber orellas para todos. Eso non cabe duda en ninguna clase. Pois agardemos precisamente que o tempo acompañe. Moitas grazas, José, que acompañe para que os asistentes, como dicimos, poidan vir a gozar ata aquí, a Tavedra, desta festa da orella. Grazas, Xoel. Vaya fala tan bonita tiña José, por certo. Seguro que como a fala que ten Lucita Figueiroa, que é unha palilleira de Muxía que leva toda a vida facendo encaixe. Agora, unha publicación nas redes sociais converteuna en famosa en internet. Roza os 4 millóns de visualizacións. Lucita leva toda a vida palillando, aprendeu aos 6 anos na casa co súa nai, e simplemente palillando no parador Costa da Morte vende saltar a fama na internet cunha publicación que se fixo viral. Para a súa sorpresa, o vídeo ten preto de 4 millóns de visualizacións. A verdade é que moito, porque non esperaba tantos millóns aí mirando o vídeo. Sí, moi contenta porque a min gustame homenaxear a estas mulleres que de onde vimos nós, onde aprendemos, a nosas nais, as aboas, que gracias a elas estamos aquí, porque claro, elas axudábanos a criar con isto, co encaixe. Lucita non perde o fío mentres conversa desde o seu curruncho no parador de Muxía. Tamén é coñecida entre os visitantes da fervenza do Ézaro. Pensan que é magia, sí. Os estranxeiros quedan e din, bueno, como con un pau e fío se fan así estas obras de arte? Pois, claro, non entenden. Pero esta artesanía téxtil require moitas horas de traballo e destreza para palillar con esta celeridade.
Isto é como un músico que ten a súa partitura de música. El siga a partitura e saca música, tamén é maravilloso. E tamén os arquitectos teñen o seu plano e sacan casas. Pois nós tamén, con o noso cartón, con o noso plano, sacamos obras de arte. Ela tece seguindo uns debuxos antigos que herdou das mulleres da súa familia. Podo falar? Sí. Gracias a xente así. Gran tradición da terra de Soneira, en xeral da Costa da Morte. Ben, pois ata aquí o Galicia Noticias, xa saben que a información continúa na Televisión de Galicia co Telexornal, pero antes quedan coa previsión do tempo da man de Noelia Rodríguez, e xa lles adianto que ven unha semana con as temperaturas un pouco baixas. Nós volvemos vernos o sábado que ven. Que pasen boa tarde.